Bos días, rapazas e rapaces. Hoxe vos quero falar un pouco de outro tipo de material que fai falla sempre para o estudio e para gravar, que é o material informático, os programas informáticos que fan falla para gravar ou para producir en rap, vale? Eh, Temos que distinguir dous tipos de programas, aqueles que están máis dedicados e están máis optimizados para grabación, mezcla, máster, eh, de certo nivel e os de producción de bits, vale? Eu vou a distinguir estes dous tipos, aínda que hai moitos que permiten facer as dúas cousas. Aqueles que permiten gravar, cales poden ser? Studio One, Reaper, Cubase, eh, Audacity, eh, hai unha gran variedade, Logic Pro, eh, moitísimos. Ningún destes é gratuito salvo Audacity. E este é o que eu vos recomendaría para empezar, porque traballas moito ca onda, o sea, traballas moito ca onda de audio visual, ¿no? E é moito máis intuitivo traballar así, e ademais é un programa gratuito e simple, as dúas cousas. Entón, me parece unha boa opción cando queres comezar e non tes moita idea de como comezar. Aínda que a realidade é que hoxe en día cando compras unha tarxeta de son a maioría das veces te trae un software ou unha versión gratuita dun software integrado. Por exemplo, a miña tarxeta, cando a comprei, me trouxe unha licencia de Studio One, que é un programa que está ben e funciona ben. Non é nada do outro mundo, pero está guai. Para comezar, eu vos recomendo Audacity para gravar. E logo, para a produción musical, produción de beats, eu uso normalmente Fruity Loops. Normalmente no, dende hai moitos anos uso Fruity Loops, pero temos tamén Ableton, temos Reason, e hai moreas de opcións diferentes, a verdade. Eu me quedaría con estes tres, creo que son os principais, na miña opinión. Si vades a empezar de 0 o máis sinxelo é Fruity Loops, que é o que eu utilizo. Eu pasei por todos, eu por Ableton non me entra, o sinto moito, e eu comecei realmente con Reason 5, no seu momento creo que están no 12 ou por aí, pero Reason é un programa que o son é o máis pulido que vas a topar polo sistema que ten interno, pero é cunha curva de dificultade eh, eh, imposible se estás empezando de cero. Entón vos recomendo Fruity Loops, que ademais está moi popularizado, hai centos de tutoriais e vos pode ser moito máis fácil. Paz.